A Consellería de Educación vende licitar as obras de mellora enerxética no IES de Porto do Son. O delegado da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, visitaba esta mañá o centro para anunciar a actuación que consistirá na sustitución da cuberta, a construción do soportal de acceso ao pabillón e a renovación da fontanería. Queremos cambiar e mellorar, sobre todo, pois facer unhas actuacións moi importantes de eficiencia enerxética. Queremos sustituir toda a cuberta deste edificio, tamén sustituir unha parte moi importante das ventanas, tamén faranse actuacións na fontanería e nunha pasadela que comunica o edificio principal co ximnasio. Con esta actuación orzamentada en máis de 400.000 euros, a Xunta inviste máis de 7 millóns en centros educativos do Barbanza, que inclúen 11 grandes proxectos e 18 obras menores. Tan só en Porto do Son, Educación vende executar a sustitución da cuberta no CEIP Santa Irene e a creación de comedores tanto neste colexio como no de Portosín. Vimos de cambiar a coberta do Santa Irene de Porto do Son, vimos de poñer en funcionamento o comedor tamén no Santa Irene en Porto do Son e tamén en Portosín, e agradecerlle ao delegado e á Xunta de Galicia porque pola mellora dos centros educativos, algo tanto as AMPAs como as direccións dos colegios nos piden e así os atendemos, non? Todas estas actuacións enmarcanse no Plan de Arquitectura Pedagóxica de Galicia para renovar as instalacións educativas adaptándoas ás necesidades do século XXI.